Como ser un gamer e non morrer no intento. Sí, sabemos que es un gamer moi pro e tal, pero nos imos darche uns consellos para que podas seguir dando todo aos mandos. Non importa se es máis de shooter, simulador de boss, rei da pista de baile, campeona nas carreiras ou corredor de labirintos, queremos ensinarche a gozar da túa afección coidando da túa saúde. Antes de empezar a xogar, quenta un pouco, móvete e lembra usar o pause game cada hora e media se o único que se move na sala é a túa personaxe ou vas parecer unha estatua no canto dun gamer. Cando des todo en xogos de deporte, lembra que estás golpeando o aire, evita os movementos bruscos e usa calzado adecuado para non escorregar xogando. Antes de mergullarte na realidade virtual, bota unha ollada á túa contorna. Pode haber obxetos reais cos que golpearte mentras xogas e o dano sería moi real. Ui! Xogar ao teu videoxogo favorito está ben, pero é bo compatibilizalo con outras alternativas de lecer máis saudables. Fai deporte fora da consola, o teu corpo agradeceracho. Pode ser o mellor xogador da rúa, ou gozar vendo gameplays mentras paseas, pero se vas con móvil procura prestar atención e non chocar con personas ou cousas, e non te despistes ao cruzar a rúa. A mellor posición para xogar é a que non mantés durante moito tempo. Cambia de postura con frecuencia, pero sobre todo, móvete. A verdadeira vida extra está fora do xogo e conséguela coidando o teu corpo. Fai exercicio, come saudable e acode ao teu fisioterapeuta para previr e tratar as túas lesións. Para isto será o teu mellor influencer. Pola túa saúde, evita imitacións.